Alimentación. Comer froita, legumbres e peixe con frecuencia. Comer alimentos con fibra. Beber moita auga. Realizar unha boa hixiene bucodental. Mellor comer pouco e realizar 4 comidas no día. Hoxe vamos a facer unha merluza cocida con salsa verde. Vamos poñendo peixe na tarteira. Debemos de comer sempre comidas suaves, como pode ser nesta época a merluza, que está en temporada. No verán podemos comer xurelos, sardiñas, e sempre procurando comer cousas de temporada. Vamos a facer a merluza, xa poñemos o pescado, e despois de que este cocida, pois facemos unha salsiña verde por encima, e xa está riquísima. Vamos a ver como sale, e despois xa vos diremos. Ahora vamos a facer tamén unha ensalada con tomate, lechuga, basicamente dos produtos da terra. Fixemos a salsa verde, puxémoslle un pouco de aceite, huevo cocido, un pouco de perexil e un pouquiño de vinagre tamén, ao gusto da persona, moi suaviño. E despois, cando este cocido o pescado, poñemos un pouquiño de agua, un pouquiño. Entonces revolvemos todo e poñemos nunha salsera, e cando este o peixe cocido, poñémoslo por riba. E xa temos a salsiña para lle poñer o peixe, e rico. Hoxe toca a min que puñar a mesa, porque temos unha comida de amigas, somos 5 amigas e vimos a comer para poder falar un pouquiño, porque nas nosas casas, como temos nenos, cada un quer ver un programa de televisión e non nos deixan falar, nos apagamos a televisión para poder falar. E vimos a pasar un rato agradable, porque vamos ao curso de Fátima, cando acabemos aquí, e vámoslo a pasar moi ben. Agora xa ven a miña amiga segunda cos platos, para axudar. Xavi, caminando por aí, sí. A caldeirada xa está feita, entonces agora vamos a emplatala, poñela na fuente, mellor dito, para comer. A pinta tena estupenda, esperamos que este rica, porque xa que nos xuntamos hoxe o grupo de amigas, queremos facer festa rachada. E agora chega o momento máis importante. A caldeirada está lista e vamos a comer. Vamos, chicas, a la mesa. A comer, a caldeirada está lista. Ala, chicas, a pinta de namos, espero que les amor tamén. A salada, macarrón, el pan, faltó el pan, poner el pan. Ala, nos sentamos, venga. Veña. Reunímonos aquí para comer esta caldeirada, porque senón, cando nos íbamos a xuntar así todos? É que é verdad, porque estamos un día ou outro día e ao final non nos reunimos nunca. E con todo o cursillo, pois mira, estupendamente. Aparte que conocemos máis xente, nos relacionamos con moitas persoas, eu moitas non falei na miña vida. No curso, pois, estupendamente. As máis amistades, sabes un pouco da casa. Porque ahora xa que estamos jubiladas, que vamos a facer? Pasear. Ainda temos que ir de excursión. Xa traballamos bastante. É verdade. Sabemos a onde vamos a ir, a onde vamos a ir, non? Agora ven o inverno. Hai que poñerse de acuerdo. Unha vamos a Santiago. Agora temos que escoller a segunda, leva onde vamos. A mí me igual calquera sitio. Tal de salir da casa.
Estamos en Castrés. Vamos a falar uns consellos para dormir mellor. Durmo pola mañá, durmo pola noite. O importante é comer 2 horas antes, cenar 2 horas antes de ir para a cama. O sono e o descanso nocturno é parte fundamental do teu benestar. O café pode interrumpir o descanso nocturno. Evita dormir durante o día. Procura acostarte cando teñas sono. Non vayas para a cama xusto despois de cear. Andar 1 hora ao día, que é moi bo para a salud. Yo para las rodillas, hacer estos movimientos, los que le duelen las rodillas, que subir la cuesta y bajar, pues hace bien. Así que a mí gusta de nadar, sobre todo no mar. Vale, pois a mí como son tan bailadora e me gusta o baile, me encanta, pois para min o mellor hobby é bailar, e principalmente a batuca. Exercicio físico. Mantente con actividades e así vivirás máis e mellor. Un paseo diario mellorará o teu estado físico. Facer as cousas da casa mantenche áxil. As actividades en grupo son moi boas para as reaccións sociais. Realizar algún exercicio físico adaptado ás túas capacidades. ¿Cómo estás? Todo bien, todo bien. Desayuno, comida y luego... Comunicación social. Fala coa túa familia, cas persoas amigas, cos veciños. Participa en actividades grupais, paseos, excursións, gimnasio, pandereita, baile. Infórmate de que pasa no teu pobo e nos arredores. Sempre hai actividades moi interesantes. Lee, quérete moito e dalle moito cariño ao resto. Mira, vou á gimnasia, gostame ir ás excursións, gostame falar moito ca xente, hasta me río de mí mesma. Yo soy esa. Non é que sea tonta, pero mira, ríome sola, ríome de mí mesma. E me gusta. De rirnos, de facernos amigas unhas das outras, que nunca chegamos a estar así xuntas para comunicarnos unhas cas outras, e ora, pois, queiras que non queiras, pois sempre tes contacto con elas, chegas á casa dilas cousas que fixestes, as amigas, cando salimos tomamos un café. Pola tarde, depois de comer, fago a limpieza, vou dar un paseo ao gimnasio, depois vou hasta o merendero, tomo unha fanta, sobre as cartas, tomo un bocadillo, nos dan un pincho, e depois xogamos a partida,
depois venho, chego a casa, tomo un yogur, vou estar lá arriba a casa da miña filla, hasta as 11, 12 da noite, baixo para baixo, e por seno alto, e me para cá, me durmo toda a noite, hasta as 10 da mañá. Bailo, canto. Como cantas? María de la O, qué desgraciadita gitana tú eres teniéndolo todo. Te quiere reír y hasta los ojitos los tiene morados de tanto sufrir. É que estivemos todas reunidas, que nos gustou moito, a comida, a sobremesa, A convivencia no grupo, a convivencia, é importante, facer novas amistades. Eu tamén levo unha experiencia moi boa porque somos todas un grupo moi... Nos reunimos todas e comunicamos todas e sempre estamos a esa hora, estamos sempre xuntas. Aprendemos también mucho de las demás, unas hacen unas cosas, otras cantan, lo pasamos bien, la verdad.